En pleno centro da cidade de madrugada, foi un veciño que alertou as forzas da orde despois de escoitar ruidos extraños na rúa. Os amigos do alleo romperon os cristais dos dous escaparates da tenda, aproveitándose dunha lousa de pedra que colleron nunha das obras das inmediacións. Non soou a alarma. En pouco tempo fixéronse con todo o que había no expositor: teléfonos móviles, tablets, pulseras digitais, altavoces e outros materiais. A espera de facer inventario, o botín sustraído podería rondar os 5.000 euros, sumando tamén os danos causados tanto no mobiliario como no resto de produtos que se atopaban no escaparate e que quedaron inservibles para a súa venda. A Policía Nacional investiga a posible autoría deste roubo cometido na rúa Rosalía de Castro, en pleno centro de Ribeira. Nos últimos meses véñense rexistrando cada vez máis casos de roubos en locais comerciais, polo que existe preocupación, non só entre o sector, senón tamén entre a propia veciñanza, que reclama maiores medidas de seguridade. Aquí está isto moi mal, non hai mucha seguridad para nada e necesitábamos máis. A ver si de aquí para adelante se hace algo. Pois de noite sí, porque hai bandas que collen, vas por tranquilamente, collen o bolso e sin máis nem máis, ás 10 da noite ou ás 9, a calquera hora. Seguridade que, verdad, ao mellor hai pouca policía, eu non sei se hai moita, se hai pouca, pero eu sei que a nós é o cuarto buzón que nos rompen habrá 2 semanas, roubaron o farol debaixo que estaba encima da porta, que viñeron xa preparados con destornilladera todo, se non é un día outro, e atrás a unha señora ainda era de día, foron a roubarlle o bolso á porta da casa. Pois non o teño, non o teño, o que pasa que claro, xa non está temblando que as cousas que se escoitan. A policía traballa na investigación para dar co posible autor ou autores dos feitos. Todo parece indicar que se trata de delincuentes habituais, os que as forzas de seguridade xa lle seguen a pista dende hai tempo.